Con software como este, desenvolvemos solucións intelixentes que transforman a realidade que coñecemos. No CITIC apostamos pola innovación aberta e convertémonos no departamento de I+D+I das empresas para levar esas solucións ao mercado. O Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e as Comunicacións foi creado en 2008 pola Universidade da Coruña para impulsar a I+D+I aplicada ás TIC e o desenvolvemento de software. A trayectoria de máis de 30 anos da UDC neste campo respalda o noso sólido posicionamento con máis de 700 proxectos de I+D+. Deles, 400 son competitivos e máis de 260 de transferencia tecnolóxica. A estrategia do centro, aliñada coas políticas de I+D europeas, estatais e autonómicas, está enfocada especialmente á transferencia tecnolóxica e á internacionalización. Esta estrategia é revisada de xeito continuado para responder con eficiencia ás demandas do mercado, o que supuxo a recente reorganización da súa investigación en 3 áreas: ciencia de datos e información, percepción, cognición e interacción, e arquitectura de computadores, sensórica e comunicacións, complementadas con 2 sectores funcionais: contornas smart e retos sociais. No CITIC traballan máis de 230 investigadores volcados na xeración de coñecemento aplicado. Os seus indicadores de actividade relacionados coa transferencia de tecnoloxía respaldan o recoñecemento do CITIC como centro singular por parte da Xunta. 4 spin-off creadas nos últimos 5 anos, 15 patentes licenciadas e 32 rexistros de software, xunto con máis de 120 iniciativas singulares con empresas desde 2013, son só algúns dos fitos rexistrados polo centro. As nosas ferramentas de navegación e vixilancia en interiores son usadas por empresas de referencia no sector. E creamos un spin-off para acelerar as aplicacións TIC nos mercados financeiros, o que se traduce no maior rendemento para as empresas. As nosas prioridades de futuro son impulsar e fortalecer o coñecemento científico especializado, a profesionalización, a intensificación da transferencia tecnolóxica e a internacionalización.